O Concello de Noia inaugurou un tramo restaurado do Camiño de Santiago da Ría de Muros Noia. Trátase da primeira obra na posta en valor desta ruta de cara ao ano santo de 2027. Noia inaugura as obras de restauración ambiental e paisaxística dun tramo do Camiño de Santiago da Ría de Muros e Noia, entre Ponte Nafonso e a Glorieta de Orro. As obras foron presupostadas en 90.000 euros e financiadas pola Axencia de Turismo de Galicia con fondos Next Generation da Unión Europea. O tramo inaugurado hoxe é o primeiro dunha serie de obras que poñen en valor a importancia do Camiño de Santiago da Ría Muros Noia de cara ao Ano Santo 2027. Ese itinerario, ese traxeto que abarca o primeiro tramo dentro do Concello de Noia, tendo en conta que o punto de conexión entre o Concello de Outes e o de Noia é a Ponte Nafonso, e dende aí damos continuidade ata Orro, e de tal xeito que aquelas persoas, tanto a pé como en bicicleta, que queiran facer o mesmo, pois dispoñen dunha plataforma, dunha superficie que está delimitada lateralmente polas, digamos, unhas travesas que delimitan ese percorrido. Ademais da reforma do firme, incluíronse tamén unha serie de melloras como a inclusión de paneis informativos con diferentes datos sobre o camiño e os concellos que atravesa. Incluíronse tamén unha serie de paneis informativos de distinto contido, en algúns deles pois hai referencias etnográficas a muiños e elementos típicos da orografía e da paisaxe deste entorno, tamén determinados paneis informativos que falan da biodiversidade do mesmo, e por tanto entendemos que esta actuación pois debe ter continuidade dentro do propio Concello de Noia, no que afecta o camiño dentro do noso termo municipal, pero tamén nos demais concellos, de tal xeito que aquelas persoas que van a facer este percorrido pois poidan transitar nunhas condicións axeitadas. Isto non é o fin das melloras do Camiño de Santiago da Ría Muros e Noia. O seguinte paso será avanzar cara a mellora de zonas anegables e de conservación difícil, cun investimento de preto de 2 millóns de euros para os 9 concellos involucrados. Se van a levar a cabo actuacións que van a permitir pois que tanto esa sinalización como os elementos identificativos e a mellora, incluso drenaxe en determinados puntos de zonas anegables ou zonas que teñen un estado de conservación que non é o axeitado, pois que poidan acometerse con este plan de sostenibilidade turístico, que supón un investimento de preto de 2 millóns de euros nos 5 concellos que integran a Ría de Muros Noia.